E cada 11 de abril conmemórase o Día Mundial do Parkinson, unha xornada que vai máis aló da concienciación. É un momento para escoitar, comprender e cambiar a mirada sobre unha enfermidade degenerativa que, malia afectar a máis de 10 millóns de persoas no mundo, segue rodeada de descoñecemento. Van facer 9 anos do diagnóstico oficial de Susana, aínda que ela, médica de familia, xa conectara os seus síntomas co Parkinson bastante antes. Durante o proceso de aceptación, aprendeu a abrazar o presente. Porque yo a lo mejor estoy bien ahora y entro en un momento porque sí, porque pues me empiezo con dolor, empiezo a encontrarme mal y es así, es momento a momento, hay que vivirlo en el momento. ¿Estás bien? Aceptas como el tiempo en Coruña igual, que hace bueno y te tienes que ir a la playa, pues igual con el parque. Si te encuentras bien, haz cosas. Adora nadar na piscina e xoga ao tenis de mesa. A maiores asiste ás terapias da Asociación Parkinson Galicia Coruña, un lugar no que atopou profesionais comprometidos, empatía e acompañamento. Ese acompañamento imprescindible que Javier, home de Encarnación diagnosticada en 2021, compara co dun adestrador. Nosotros no jugamos los partidos, pero sí creo que somos una parte importante en el apoyo que tenemos que darles. El apoyo, tal y como yo lo veo, no es el estar encima de ellos y hacerles todo, sino más bien es un poco lo contrario, es decir, animarles a que sean capaces de hacer por sí mismos lo que todavía son capaces de hacer. Hai moitos máis síntomas que os tremores que todos asociamos rapidamente co Parkinson. Alteracións na voz, cambios na expresión facial, lentitude de movementos. Compre loitar contra a imaxe simplificada que persiste sobre unha enfermidade que afecta máis de 160.000 persoas en España. Con Parkinson hai moito xuicio, moito prexuicio, hai a falta de comprensión e en moitos casos hai rexeitamento. A veces a persona non entendemos, unha persona que anda mal pola rúa, vai drogado ou vai alcoholizado ou vai... Entón hai que entender moi ben que esa persona non vai reaccionar do mesmo xeito que reacciona habitualmente, porque a capacidade de procesamento vai máis lento. O descoñecemento ergue barreiras que deben desaparecer, así o exixiron as persoas reunidas na Praza de María Pita durante a lectura do manifesto co que se conmemorou o Día Mundial do Parkinson na Coruña.